cunha historia que pon os pelos de punta e que nos leva a Santiago. Non pasou nada, pero o que puido pasar co susto que levaron dúas estudantes universitarias cando se lles veu en riba o teito do piso de alugueiro onde viven. Paula, ti estás hoxe con elas. Pois estamos precisamente con Paula, boa tarde. Hola, que tal? E con Andrea, boa tarde. Hola, boa tarde. Que foron as que viviron esta situación. Paula, todo aconteceu o domingo, pero como foi? Pois mira, Andrea levaba aquí todo o fin de facendo traballos e aquí, o sea, xusto debaixo da grieta en cuestión, e nada, eu cheguei e xa nada máis entrar pola porta xa lle dixen: Andrea, isto non é normal, o teito non estaba así cando me fun. E nada, empezamos... O teito como... Sí, o teito estaba abollado, como greta para baixo, o sea, notábase un bastante desnivel. E aí xa dixemos, bueno, isto é preocupante. Empezamos a sacarlle fotos para mandarlle a inmobiliaria, e no momento que quitamos o ordenador e todas as cousas de valor, empezouse a desplomar. Entón dixemos, corre, escapamos correndo, e as nosas costas derrumbouse todo. E durante a fin de semana, Andrea, ti escoitabas, non sei, algún ruido estrano? Sí, a verdade é que era bastante raro, en plan, eu achaqueino a que é un edificio antigo, a ruidos da madeira e pouco máis, pero nunca fora algo tan forte. Non imaginaban iso. Pois era simplemente unha grieta e que non lle dera máis importancia. Cai toda esa parte do teito. Estades ben, non sufrites ningún percance, pero que pasa o luns? Vos onde pasades a noite e que é o que lle comunicades á inmobiliaria o día seguinte? Pois nós vímonos nunha situación na que non nos sentíamos seguras nin cómodas aquí. Bueno, lóxicamente, claro. E entón dixemos, bueno, vamos tirar man de súa irmán, que vive aquí en Vite, e gracias a Dios deixounos ela máis a súa parexa, e pasamos ali a noite. E o día siguiente fomos á inmobiliaria, e bueno, nós notamos un trato un pouco hostil, por chamalo de algunha forma, porque como que lle restaron bastante ferro ao asunto, con comentarios como, isto como moito era un chichón, pero bueno, menudo chichón. Home, pois non o Agora parece. que situación estáis? Seguís a pasar aquí as noites? Pois sí, a verdade é que tampouco temos moito máis donde ir. Ao final estamos pagando un piso e tampouco necesitamos estar botando man de amigos, familiares todo o tempo. Non nos deron máis solución. Supuestamente isto é seguro, según nos dixeron. Pero bueno, seguro desde o punto de vista de persoas que tampouco traballan deso. Claro, que non son expertos, non houve ningún perito que viñera por aquí. No. Que sería o que reclamades principalmente, Paula? Pois nós unha solución máis clara, que nos diga un perito que realmente sepa que isto é seguro ou non seguro para dormir, e sobre todo, mentras tanto, que nestas condicións non podemos estar aquí, que nos den unha opción, un plan B. Pois moitas grazas ás dúas e que todo se solucione o antes posible. Iso sí, eu por aí non andaría,